Ola, moi boas, damos a benvida a este último informar do mes de agosto no que lle falaremos do primeiro borrador que vende elaborar a Asociación de Rañeiros da Ría para a xestión do libre. Remataremos en Cabo de Cruz onde se vende celebrar unha regata da Liga Euskolabel. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Comezamos o programa con malas novas, localizadas máis dun cento de raias mortas na enseada da Toxa. Ao parecer trátase dos descartes de furtivos. Unha, dúas e así ata contar máis dun cento de raias mortas na enseada da Toxa. Todo apunta a que son os descartes dun grupo de pescadores furtivos. Moitos dos animais son crías ás que non lle atopan saída no mercado. Vienen de forma fraudulenta de noche y hacen esa captura y esos peces no les sirven para la venta comercial y entonces pues se deshacen de ellos. Muchos mueren en la red y otros pues los matarán porque estos tienen un aguijón en la punta de la cola y que se intentan defender cuando se sienten agredidos y los matan antes de que les pique, claro, evidentemente. José Cigarrán é un experto no mundo mariño que por casualidade descubriu esta macabra escena. Agora, indignado coa matanza descontrolada de peixes, denuncia este tipo de pesca non selectiva moi habitual entre os furtivos. A mí éticamente me ha molestado muchísimo, me ha indignado ver a esa pesca masiva, sin nada selectiva, ¿no? Es una pesca bruta, ¿no? Escoger de todo, para todo y una barbaridad. A situación agrávase tendo en conta o lugar no que estamos, unha zona de desove de moitas especies na que está prohibida a pesca e que conta cunha forte protección medioambiental. Todos estes datos xa foron postos en coñecemento tanto do Seprona como da Confraría, sen que polo de agora José recibise resposta algunha. Pide que se teñan en conta episodios como este para que non se volvan a repetir. Demanda unha protección real e máis concienciación social. Por lo primero que funcionen los sistemas que se ponen, eso es lo primero, para eso se montan los sistemas de investigación, los sistemas de vigilancia y que vigilen y que no se hagan la vista gorda de las cosas, ¿no? Eso es lo principal. Y después concienciar un poco al pescador de que evidentemente no podemos ser reyes de un ecosistema, sino que un ecosistema es un sistema tan complejo que si matamos una especie sale otra y es un pouco educar tamén un poquito al pescador. Polo de agora, o único que conseguiu José foi enviar estas imaxes gravadas por el mesmo ao CSIC. Ali tentarase determinar o tipo de especies que poden verse afectadas por estas prácticas dos furtivos nunha zona como esta na que a pesca está restringida. A Asociación Rañeiros da Ría elaborou o primeiro borrador para a xestión do libre marisqueo. Pola súa banda, as confrarías que quedaron fora da entidade traballan tamén en plans específicos. Nunha recente xuntanza celebrada entre os patróns maiores e os biólogos das confrarías integradas na Asociación Rañeiros da Ría, veñen de aprobar o primeiro borrador para a xestión dos bancos de libre marisqueo en Arousa. Tivemos unha reunión a semana pasada entre biólogos e patróns maiores, na cal fixamos un borrador para o tema das gestións do libre marisqueo, en cada engloba todas as cofradías que poidan vir traballar, a parte das 6 que estamos facendo plan de gestión. No borrador se sale tema de traballos, días de traballo, limpiezas, arados, todo o traballo que se fai talmente como se fora nunha cofradía. Pola súa banda, os positos de Vilaxón e Carril traballan nunha proposta específica para os lombos do Ulla, mentres que Ribeira, Aguiño e Palmeira farán o propio en relación aos bancos máis próximos á boca da ría. Eles comunicaron que iban a presentar tamén un plan de gestión sobre unhas zonas do libre marisqueo. Non entre todas, chamáronos a min, por exemplo, Villanueva de Carril, chamónos por se queríamos entrar na gestión dos lombos do Ulla solo.
que eles iban a presentar un plan entre Carril e Villajuán, iban a presentar un plan e dixonos que se queríamos entrar. Que a min os socios nunha reunión planteamos entrar na gestora polo motivo de que engloba a todo e non queremos só limitarnos a unha zona, queríamos, porque nunca se sabe o que pode pasar nun inverno, poder optar a outras zonas. E despois Ribeira, Aguiño máis Palmeira tamén nos chamaron aos da Arousa Norte para dicirnos que nunha reunión que tamén iban a presentar unha gestión sobre as zonas de Castiñeiras, Sálvora e todas esas que son outras zonas, que iban a plantear eso tamén a Consellería, e pois a Consellería será que teñe que decidir que plan vai coller. Será a Consellería do Mar a encargada de avaliar as distintas propostas e aprobar o plan máis axeitado, sempre cando mellore as condicións actuais do plan vixente ata fin de ano, elaborado pola propia Administración. A comarca do Barbanza experimentou un importante incremento de tráficos portuarios. A Pobra segue a liderar a descarga de túnidos. Nos primeiros 7 meses de 2018, o tráfico portuario de mercadorías en Galicia incrementouse nun 11%, con máis dun 1 millón de toneladas descargadas. Neste incremento teñen boa parte de responsabilidade os peiraos barbanzáns de Ribeira e da Pobra, que lideran a descarga de túnidos. Nos 7 primeiros meses deste ano 2018, en este peirao no que estamos, de Pobra, se descargaron 60.000 toneladas de túnidos e foron 22.500 as que se descargaron no peirao de Ribeira. Estamos falando dunhas cifras certamente importantes, incluso con incrementos, un 2% en Pobra e un 18% en Ribeira, pero lóxicamente se parten de cifras totales distintas, de toneladas distintas, con moita diferencia. José Juan Durán destacou a importancia económica da actividade para a comarca, tanto no que se refire ás empresas consignatarias como a industria transformadora e conserveira e as empresas frigoríficas. Unha industria transformadora que hai que lembrar que no seu conxunto supón 4.000 postos de traballo. 4.000 postos de traballo directos, evidentemente, na industria conservera, e que tamén, cando falamos de tráficos comerciais en este e en outros peiraos, bueno, pois falamos sempre de empleos indirectos en outros sectores ou subsectores, como pode ser o transporte, como pode ser o mantemento, etc. non? E queríamos poñer en relación precisamente as cifras que valoramos importantes desde a Xunta de Galicia desde o punto de vista da contorna dos portos, do que supón ter unha infraestructura portuaria destas características para a actividade económica, en este caso do sector da conserva. Con respecto ao resto de peiraos de titularidade autonómica, compre destacar o incremento do 19% no Porto de Cariño, con preto de 350.000 toneladas descargadas no primeiro semestre do ano, seguido de Ribadeo e Brensce. Na súa visita á Pobra, o presidente de Portos referíase tamén ao estudo realizado sobre a apertura de correntes. Os estudos sobre a apertura de correntes en augas da Pobra realizados por Portos de Galicia non son concluíntes á hora de garantir a mellora da produtividade dos bancos marisqueiros. Que esos estudios non resultan concluíntes respecto a que a apertura de correntes desos conductos para o paso da auga digamos, sexa positivo. O sea, quero dicir, hai uns estudios técnicos e os estudios refliten que esa posible apertura de conductos non ten un reflexo inmediato, como se pensaba, e xente que o pensaba así, digamos, na mellora da propia dinámica litoral e do movimento da auga. Aínda así, dende a Administración Autonómica seguirán a traballar na busca de solucións técnicas que redunden na mellora da dinámica litoral, tal e como solicitan dende a Confraría Pobrense. Estudios non acreditan eso que pensábamos todos ou teñamos o desexo de que así fora, pero eu desde logo decir que por nós non vai a quedar tratar de buscar solucións a ese tema, pero as solucións teñen que ter sempre un basamento a nivel de estudio técnico e de estudios que se contratan e que os expertos elaboran. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. A
A Marea Cidadá de Noia denuncia o despilfarro de fondos públicos que, segundo eles, supuxo a dragaxe realizada no Peirao do Marqués. As deputadas de Marea, Paula Quinteiro e Carme Santos, visitaron Noia para coñecer de primeira man o resultado dos traballos de dragaxe desenvolvidos por Portos na zona da ría próxima ao Peirao do Marqués. O voceiro da Marea Cidadá de Noia explicou que os 300.000 euros investidos nesta actuación non tiveron como consecuencia a mellora dos fondos nin a apertura de correntes. O resultado non é máis que as imaxes que podedes captar hoxe aquí. Unha obra de 1,5 metros de calado, vemos como se queda nun pequeno cobo de aproximadamente 30-40 centímetros que tende a colmatar durante as próximas semanas. Agora, a piques de iniciarse unha segunda fase orzamentada tamén en 300.000 euros, a Marea pide un proxecto de recuperación integral que garanta a efectiva rexeneración da ría. Non podemos estar poñendo parches sistemáticos que non levan absolutamente a nada. Este é un claro exemplo de que non se poden tirar os cartos públicos ao mar, nunca mellor dito. Son cartos públicos, 300.000 euros e outros 300.000 euros que queren gastar durante este ano para absolutamente nada. Esa é a situación. Son 600.000 euros que dentro dun paquete completo de integración farían moita falta e serían moi necesarios. Un plan igual de 300.000 euros que vai a volver a servir para o mesmo. Vai a ser totalmente insuficiente, solo vai a servir para dar propaganda e nos creemos que a Xunta de Galicia e Portos de Galicia debería deixar de facer estes discursos que sempre están acostumbrados a facer de que gastan moito diñeiro, de que invirten moitos cartos no saneamento das rías e realmente deixar de dar titulares e porse a traballar para facer plans integrais. Precisamente a través das deputadas de Marea levarán a cuestión ao Parlamento demandando un plan integral de saneamento da ría de Noia. A vicevoceira de Marea referíase tamén ao retraso na concesión dos Permex de marisqueo a pé na confraría de Noia. Estamos a pique de comenzar a campaña aquí na ría, onde dependen milleiros de familias directa e indirectamente do traballo desta ría. A previsión é que comece o día 10 de setembro e volvemos a ver a repetición dun episodio que aconteceu no 2015, donde a piques de comezar, ou a previsión a piques de comezar a campaña, os traballadores e traballadoras que solicitaron os permisos para a explotación por terra, pois todavía non recibiron resposta de si van a ser aceptadas as súas solicitudes. Daquela foron máis de 500 persoas que tiveron que facer oposición e presión popular para que lles permitiran ir a traballar. Ora son máis de 220. Dende Marea piden á Xunta que resolva canto antes o proceso das solicitudes, posto que a pesar de contar aínda con prazo de reclamación ata o día 11, prevese que a campaña abra o día 10. Os traballadores e traballadoras pediron o permiso fai 4 meses e medio e a Consellería incumple a lei porque aos 3 meses tiña que estar resolto. Esperemos que non volvan a facer, como fan habitualmente, de intentar botarlle a culpa aos traballadores ou intentar elevar o marco de que se retrase a campaña por culpa destes traballadores, cando é responsabilidade absoluta e incumplimentos absolutos destes mordadelos que teñen de todo menos de bons xestores. Terceiro posto para o Club de Remo de Cabo de Cruz na regata da Liga Euskolabel que se disputou esta fin de semana. A bandeira Concello de Boiro marchou para Bermeo. Vibrante regata vivida este domingo en Cabo de Cruz, onde se celebrou unha das últimas probas da Euskolabel Liga. O club local competiu na segunda tanda, asinando un tempo de 19 minutos 25 segundos que por momentos lle permitiu erixirse el líder da regata. Finalmente, o bo papel dos equipos da cabeza da clasificación xeral, Urdaibai e Hondarribia, deixou os crucenses en terceira posición. Salimos a ganar a tanda, que é o que tiñamos que facer, e despois esperar a ver se caía algún dos grandes, que eran dous, quedouse un pouquiño vento, tiveron un pouco de suerte tamén, se non creo que poderíamos pelear pola bandeira, a regata foi perfecta, non nos podemos queixar para nada, na casa terceiros, unha bandeira, sextos na liga cómodos, e agora jueves a clasificatoria da Concha e intentar entrar. O Peirao de Cabo de Cruz converteuse ao longo de toda a xornada nunha auténtica festa, ateigado de afeccionados que unha vez máis fixeron gala da súa implicación e apoio aos remeiros. Hai que remar desde fora tamén, hai que seguir desde fora tamén. Cabo a cabo, pero bueno, este ano non hai queixo. A bandeira de Hondarribia, isto, a ver os xoves se presupón, se non hai ningunha novedad, teñen que entrar. A Concha con entrar xa está feito. É que, para un aficionado daqui, moito máis non se pode pedir. A verdade que houve un momento que se podía chegar a soñar co segundo posto, pero bueno, non tuvemos suerte, non se levantou esa rachiña de vento que queríamos na quenda de honra, pero bueno, a verdade que un terceiro
posto, pois sabe moi ben. Foi unha regata fantástica de organización, como sempre, un ambientazo xa puidechedes ver e vivir, e o resultado pois, foi espectacular, espectacular. Os remeros derono todo como a sempre e encantadísimos, vamos, de como saiu todo. A vindeira cita do calendario será en Bermeo, onde os boirenses pelexarán por manterse nos primeiros postos da táboa xeral. Actualmente sitúanse nunha cómoda sexta praza. Pois así, con este máis que merecido terceiro posto para o club local, rematamos o noso informar desta semana. Despedímonos lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.